Moi bons días a todos e benvidos a unha nova edición da Labranza. Cada mes de xaneiro, os gandeiros de vacún de leite galegos teñen o seu dispor a campaña de compra conxunta de doses seminais que organiza Xenética Fontao e as asociacións frisoas de control de rendementos provinciais. Hoxe imos coñecer que touros entran na campaña deste ano e como aproveitar a súa mellora xenética nos rendementos dos rabaños de vacún de leite galegos. A nosa historia doxe comeza en Santa Comba, un dos concellos máis leiteiros da nosa terra. Alí, na parroquia de Vilamaior, está localizada a Gandería O Rubio SC, unha explotación familiar que, como tantas outras nesta zona, decidiu especializarse na produción leiteira hai xa 40 anos. Na casa sempre houbo vacas, desde toda a vida, pero cando se dá un pouco o salto por primeira vez é no 86 que se empeza a producir leite, e despois no 2004, que é cando se construi esta primeira nave que temos aquí, pásase de ter as vacas que estaban ao lado da casa a vir para esta nave nova naquele momento, e impórtanse vacas de Alemania daquela, e a partir de aí fomos medrando pouco a pouco, facendo outra nave pegada a esta, onde metemos a recría tamén aquí, e a partir de aí vamos chegando a estas 200 vacas en ordeño que temos a día de hoxe, e 500 cabezas totales. A partir daquela base de vacas alemás, na Gandería O Rubio foron facendo toda a recría na casa, polo que para eles é fundamental planificar a reproducción e escoller con antelación os touros cos que van inseminar as súas femias, priorizando produción, pero sobre todo tipo e cualificación morfolóxica. Para aumentar a produción creo que é fundamental que haxa unha estrutura e un corpo nos animales, e ese é o que nos aporta o tipo, sobre todo. Animales moi produtores, sí que nos últimos 5 ou 6 anos intensificamos un pouco a selección xenética, é cando estamos a ver os resultados. Pasamos no ano, creo que estamos falando de 2018, 2019, de 78 puntos de media, aos 83,3 que temos a día de hoxe. Esta melloría levounos a meterse no mundo dos concursos morfolóxicos con éxito e, de feito, desta granxa é a actual campioa de vacas novas de Galicia, o Rubio Zander más Castor. Empezamos por primeira vez no 2018, xa é algo que sempre me chamou a atención desde pequeno, pero non tiñamos tradición na casa dos concursos, nin nada, nin pola zona de Santa Comba non é algo que este moi extendido. No 2018, co controlador e co apoio dos da Fricor, pois animaron a levar dous animales ao concurso, que era aquí en Santa Comba, ademais. Foi, se non chegase ao mellor en Santa Comba, pois ao mellor a día de hoxe non tería participado, pero foi esa sorte. E a partir de aí enganchounos, contando tamén con o meu irmán, que daquela ainda non tiña máis que 9 anos, pero ora xa é todo un profesional nesto, pois fomos mellorando. Este ano foi o primeiro ano que conseguimos uns resultados destacados, tendo a vaca xoven campeona de Galicia e do concurso de Moimenta. Son soños que se van cumplindo pouco a pouco. Iker, o Benxamín da familia, clasificouse o ano pasado para formar parte do equipo galego que competiu na Young Breeder School, a escola xuvenil de criadores de Batís, en Bélxica, na que participaron 164 mozos de 20 países. Principalmente foi cousa do meu irmán que empezou e fun eu indo pouco a pouco tamén, e ao final chegamos a ir a todos os que podemos. Para cada los seus obxectivos, na Gandería O Rubio buscan animais equilibrados, como este grupo de fillas de touros de Xenética Fontao, e que hoxe Iván e Iker están a preparar e a acicalar para a visita dos técnicos deste centro galego e das Africores provinciais. Pois usamos sobre un 30 ou un 40% do total de doses que utilizamos é de Xenética Fontao, contando só de raza frisona. Despois de carne tamén se usa de Xenética Fontao. Utilizámoslo, busco toros moi equilibrados, como xa ben dixen antes, e, sobre todo, pois buscamos tampouco non pasarnos en animales extremadamente grandes, non buscar animales como se buscaban antes,
que eran concurseros, pero non eran animales produtores. Buscamos animales produtores e que luzan no día a día na granxa e nas pistas cando salen. Localizado na parroquia de Esperante, moi preto de Lugo, Xenética Fontao é o principal centro de selección e reproducción de frisón de toda España, cun rabaño formado por máis de 300 sementais de elite, os máis destacados do panorama español. Todos os anos, polo mes de xaneiro, Xenética Fontao e as Africor, as asociacións de criadores provinciais, organizan unha campaña de oferta conxunta de doses seminais, entre os que se atopan os touros máis destacados do ranking estatal na actualidade. O número 1 é unha novidade, como é normal agora na etapa xenómica, que temos cada mes un touro novo, pero bueno, nestas últimas valoracións de CONAFE, no top do Jico é un touro novo que se chama Shipper, con un tremendísimo potencial leiteiro, pasa de 2000 kilos de leite, é un touro está entre os mellores touros para leite de España. O número 2 é un toro que se chama Cáliz, o número 2 por Jico, é un toro moi potente en producións, pero sobre todo en calidades, é o número 1 en grasa. E o número 3 é un toro Milor, que foi un número 1 nas valoracións anteriores, e que xa é un touro moi ben coñecido por todo o sector, porque xa foi moi utilizado neste ano anterior. Os dous primeiros son novidades absolutas, e o terceiro xa é un touro ben conocido. Este ano entran na campaña 38 touros, unha oferta cada vez máis ampla, polo que os técnicos fixeron xa unha clasificación previa en 8 grupos para que os gandeiros o teñan máis fácil á hora de buscar o que necesitan. Deste xeito, pois o gandeiro que queira, por exemplo, eu quero mellorar leite, pois facilmente nos vamos ao grupo de touros de leite, pois no grupo de, por exemplo, no grupo de touros altos en leite aí temos 5 touros, e por o medio pode haber algún outro touro tamén alto a leite que está nalgún outro grupo. Pois digamos que é unha maneira máis sinxela de un pouco de escoller os touros. Quen dice leite, dice graxa e proteína, hai touros os máis altos a tipo, temos o número 1 a tipo en España, pois nese grupo de touros a tipo, e pois tamén temos unha serie de touros equilibrados. Non destacan nin en leite, nin moito en leite, nin moito en tipo, pero son altos tanto en leite como en grasa, como en proteína, como nos caracteres de tipo. Con esa serie de grupos, creo que o gandeiro lle é moito máis doado para elixir os touros. A máis das probas Jico, o sistema de clasificación que se emprega en España, hai varios touros con proba TPI, a clasificación de Estados Unidos, e que é un sistema que empregan moitos gandeiros para seleccionar. O bo tamén desto é que vemos unha clara concordancia entre os dous sistemas, é dicir, que os touros que son positivos para leite en España son positivos para leite en Estados Unidos, ou para tipo, ou para os caracteres en xeral, salvo raras excepcións, hai unha clarísima concordancia deso. E, bueno, para a xente que gusta de ver os datos tamén en TPI, pois para iso se poñen. Este ano na campaña vai un amplio abanico de touros analizados tamén en TPI, creo que ao redor dunhos 8, creo recordar que todos son a 2 e dentro deles hai touros pois moi fortes para a produción, que son aquí e máis en Estados Unidos, como pode ser Cáliz, como pode ser Líder, toros moi equilibrados, como pode ser Xinco, Hula Hop, e toros incluso de tipos, como pode ser o propio Legolas, que é un toro forte a tipo aquí e forte a tipo en Estados Unidos. Para os que busquen apostar sobre seguro, este ano ofertanse doses de alta concentración, con 4 sementais sobradamente probados para asegurar a fertilidade. Bueno, as doses de alta concentración veñen bases en dosis mase con 40 millóns de espermatozoides, máis espermatozoides para intentar mellorar aqueles que teñan algo de problemas de fertilidade, intentar mellorar a fertilidade, ou bueno, a fertilidade das inseminacións das vacas. Neste caso escolleron os toros probados, toros xa maiores que producen cantidade de semen por ese motivo, porque ao lobar 40 millóns de espermatozoides precisase máis semen para
para unha pajuela. De 30 dos 38 touros ofértase semesexado, cada vez máis demandado e empregado polos gandeiros de leite, xa que lles permite asegurar en máis dun 90% que a cría que vai nacer será unha femia. Desde 2021, Xenética Fontao é o único centro de sementais en producir semesexado en España, grazas ao acordo que ten coa multinacional norteamericana Sexing Technologies, unha das dúas empresas no mundo que conta coa patente deste sistema. A novidade deste ano é que tamén se ofertarán doses de semesexado macho pro seu aproveitamento cárnico. Normalmente nas explotacións agora selecciono os animales que quero criar deles, entonces selecciono uns animales vía femia, que estánse utilizando moito semen sexado vía femia. Agora quedaríanos o resto dos animales para carne. Entonces, vendo un poquinho a diferencia de precio que hai entre o macho e a femia a hora de vender no mercado, pois implementouse isto de dose sexado macho, que, bueno, neste caso tamén van tres toros na mesma pajuela, serían 3 toros de limousin, 3 toros de rubia, 3 toros de angus, 3 toros de belga na mesma pajuela, pero tamén un pouquiño combinar a semen deses 3 toros, pero tamén que a fertilidade sea un pouquiño mellor. Poden acceder a esta campaña de compra conxunta de doses seminais ás preto de 2.000 ganderías integradas no programa de control leiteiro en Galicia. A compra en campaña supón un aforro medio do 50% respecto do prezo de mercado destes sementais. Dentro da variedade de animais que se ofertan, o Consello dos Técnicos é ter moi claros antes os criterios de selección que se buscan en cada granxa. Cada vez tendese máis a buscar uns animales máis equilibrados, que teñan unha boa conformación general en ubre, patas e estrutura leiteira. Xa non se buscan os animales tan grandes que se buscaban antes, pero aquí seguimos buscando, sí que lle damos moita importancia ao tipo. Cada vez animales que sean moi produtores de leite e que os rasgos de salud sexan bons, é o que buscamos fundamentalmente. Outro dos criterios de selección que Iván vai seguir na súa solicitude deste ano é a de sementais con disponibilidade de semesexado, que cada vez está a empregar máis. Pois o que vamos usar fundamentalmente é sexao. Aquí usamos a estrategia que temos é todo, usamos todo sexao, e os animales que non nos interesa criar, pois usamos carne. Os toros, o tipo de toros que buscamos, pois son toros moi equilibrados, cerca de 2 a tipo que o sobrepasen, a poder ser un 2 tamén a ubres e a patas podendo ser. E despois que a produción sexa positiva e mellorante, calidades intentar que sexan positivas sempre, rasgos de salud, sobre todo velocidade de ordeño, que me parece fundamental, que sexa, pois non ten que ser a vaca máis rápida, pero sí que ten que ter unha velocidade de ordeño adecuada, en torno a 105, 110 é o ideal. As solicitudes de cada gandeiro son recollidas de xeito telemático polos controladores de cada unha das Africor provinciais durante a visita mensual que realizan a cada granxa. Lembren que o prazo para solicitar as doses remata o 31 de xaneiro e prevese comezar co repartimento dos pedidos a partir do mes de marzo, a través das Africores provinciais. O proxecto Aloumiños da Terra foi o gañador do 3º premio Juana de Vega ao emprendemento agroalimentario. Nesta horta ecolóxica de Pontareas traballan na posta no mercado dun produto innovador, o allo negro galego. O xurado tamén concedeu un accésit a outro proxecto, a apertura da Casa do Aceite de Quiroga. A sede da Fundación Juana de Vega, no concello coruñés de Oleiros, acolleu o acto de entrega da 3ª edición do Premio ao Emprendemento Agroalimentario. Tras a presentación dos proxectos que participaron no programa de apoio a empresas agroalimentarias, o xurado elixiu a iniciativa gañadora. O proxecto Aloumiños da Terra de Rosa Covelo. Con este recoñecemento queren axudar o desenvolvemento do proxecto de Aloumiños da Terra na súa horta en ecolóxico no municipio de Ponteareas. O xurado considera que as 30 horas de asesoramento e acompañamento que recibirá maiores será un pulo extra para sacar ao mercado un produto innovador con gran proxección, o allo negro.
Hemos decidido darle el premio a Rosa Covelo, de Alumiños da Terra, por su evolución también durante el programa, ¿no? Es un proyecto que surge de esta persona emprendedora, que es bióloga, muy pegada a la tierra, ¿no? Y que nos presenta una forma diferente de producir huerta en ecológico, sacando un producto innovador como es el ajo negro, que tiene una proyección en el mercado que creemos es muy interesante. Además lo combina con esa puesta en valor de la producción ecológica, de los aspectos ambientales vinculados al rural a través de visitas de ecoturismo, ¿no? Que es algo que creemos que también tiene mucho potencial. Y por eso hemos decidido pues, premiarle a ella, para que además creemos que va a aprovechar muy bien las horas de acompañamiento que le brindamos para los próximos meses. O allo negro, con gran poder antioxidante, é allo fermentado sometido a unhas condicións controladas de temperatura e humidade durante varios días. O que elaboran en Alumiños da Terra parte dunha materia prima, segundo aseguran, especial. O produto estrela desta horta é a produción de allo. É un allo de sabor auténtico, pero que ademais ten unha característica que non repite, de sabor moi suave. Por eso comentaba que é un allo que podes consumilo perfectamente se vas a ter unha cita romántica despois, porque eso te dá... non é moi suave o paladar. Durante todo este tempo estivemos traballando para darlle un plus a ese allo e transformarlo en allo negro. Co cal, o resultado foi espectacular, xa que partimos dun allo desa calidade e con esas cualidades. A súa transformación en allo negro danos un allo moi doce e dunha textura moi agradable tamén para o paladar. Rosa celebra a obtención deste premio porque lle permitirá continuar co asesoramento que recibiu durante a súa participación no programa de apoio a empresas agroalimentarias da Fundación. A verdad que foi espectacular. Eu creo que sin o traballo feito en Juana de Vega durante todos estes meses, que foi un traballo moi intenso, non podería chegar a onde estou ahora mesmo. Porque é todo, é a formación, comprende moitísimas modalidades, é o marketing, é ter en conta ese público objetivo a que nos vamos a dirixir, enfocarnos moi ben no proxecto, porque claro, ao principio todos vimos con ideas, con idea de aquí, de lá, de onde quitar, pero aquí é como que nos centra, nos focalizamos, e entonces damoslle valor o que realmente é de calidade dentro da nosa horta, e no meu caso era o allo, era o produto especial, o produto estrela. O xurado tamén decidiu conceder un accésit a Natalia e Martín de Mondelo para continuar dándolle forma á Casa do Aceite de Quiroga. Valoraron o seu esforzo por poñer no mapa a cultura e a produción do aceite en Galicia, divulgar a súa importancia histórica e económica e combinar este modelo de negocio co turismo de experiencias e sostible, íntimamente ligado ao territorio e á natureza. O accésit consiste en 15 horas de asesoramento a maiores das recibidas durante 2025. Bueno, creemos que é súper necesario poner en valor este tipo de producción de olivo autóctono en Galicia, que por ahora está surgiendo, ¿no?, a través de diferentes empresas y emprendedores que están poniendo en valor los olivos autóctonos gallegos. La Fundación Juana de Vega además apoya la recuperación de variedades autóctonas de olivo de Galicia, y creemos que la creación de una casa do aceite pues bueno, va a poner también sobre la mesa, sobre el mapa, ¿no?, territorial, esta producción que tiene muchísimo potencial de cara al futuro. Además valoramos muy positivamente, bueno, que haya una diversificación, ¿no?, que una empresa como Aceiroga pues apueste también por el ecoturismo. As responsables deste proxecto, Vencellado Aceite de Quiroga, explicaron como xurdiu a súa idea. Nosotros empezamos hace unos años con Aceiroga, que es la marca que tenemos de aceite que vendemos por toda Galicia en tiendas gourmet. Y bueno, pues la producción en la zona de la Ribeira Sacra no se puede incrementar mucho porque al final tenemos minifundios, aunque repoblamos con olivos nuevos, pues bueno, la producción es limitada. Entonces buscamos alternativas para desarrollar el negocio. Y una de esas alternativas fue pues, hablar de turismo. Y hablando de turismo, pues tenemos un molino antiguo y decidimos rehabilitarlo. Entonces parte del proyecto que estamos haciendo aquí es rehabilitación de ese molino antiguo, un museo para mostrar el antes y el después,
Y todo eso lo fuimos uniendo con otras alternativas, con hacer visitas, hacer show cookings, hacer catas, eventos y un montón de cosas. Y finalmente acompañarlo también con cabañas para alojar a los turistas que quieran venir a visitarnos. Y eso es un pouco nuestro proxecto. O asesoramento durante o seu paso polo programa de apoio a empresas agroalimentarias foi clave, segundo contan, para perfilar este proxecto. Pues con Juana de Vega llegamos aquí pues con la idea simplemente de rehabilitar un molino y ver qué hacíamos con cómo desarrollar otras líneas y demás. Y lo que empezó siendo la construcción de una nave para rehabilitar el molino y simplemente pues hacer algunas visitas, pues después de un año trabajando codo a codo con la Fundación Juana de Vega, esto se convirtió en pues un museo, Casa do Aceite, y toda la parte de turismo, cabañas, show cookings y un montón de experiencias, al final una experiencia oleoturística en Galicia. Neste acto falaron dos seus proxectos todos os beneficiarios da 13ª edición do Programa de Apoio a Empresas Agroalimentarias, tanto na modalidade de emprendemento como na de crecemento e consolidación. Durante un ano ofreceuselles formación e mentorización gratuita para a implantación das súas ideas de negocio, apoio técnico para abordar os seus proxectos. Na modalidade de emprendemento, as iniciativas foron estas. Estoy en la parroquia de Alaxe, en Fornelos de Montes, y junto con Fátima Esteves, que hoy no pudo estar aquí, tenemos un proyecto de apicultura con un compromiso sostenible y desarrollado allí en el monte comunal. Tenemos alrededor de 100 colmenas. Nuestra propuesta es elaborar una miel auténtica, una miel cruda, artesanal, visibilizando el territorio porque estamos en la falda de la Sierra del Suido, un monte privilegiado. Y sí, tenemos dos tipos de mieles, tenemos una miel multifloral y por otro lado tenemos la miel monofloral de Silva, que es bastante exclusiva, se produce poco y tenemos planes de ampliar a producir otras mieles monoflorales, como el brezo también, y luego más adelante en otras fases explotar otros productos de la colmena, como el polen, el propóleo. Son de Horta da Lousa, somos produtores de horta en ecolóxico e temos un viveiro de horta en ecolóxico tamén e orientado a variedades locais. Viñamos dun modelo de negocio que era venta totalmente física, distribución a outras empresas e agora queríamos dar o salto a vender en internet. Pero claro, non sabemos producir, pero vender por internet dábanos algo de medo. Así que Juana de Vega acolleunos aquí e enseñounos como podemos facer para sacar un modelo de venta online de plantas autóctonas xa con éxito máis ou menos medido. El proyecto es bastante grande, el proyecto en sí es el proyecto de lo que sería la Ecogranja Teijeiro, que nace sobre todo para abastecer a lo que es a Cárnicas Teijeiro. El tema es que en el momento que yo entro en el proyecto de Juana de Vega, debido por unas limitaciones por tema de Renatura, que entiendo que igual se van a modificar o acabarán modificándolo, supongo, para que Galicia no arda más. Digamos que me tenía que reinventar un poco. Entonces aquí me orientaron que cuando le conté la experiencia de que hiciéramos un cocido celta en el Incio y en el hotel de Ermida Rural, y como no había infraestructura, el chef con el que trabajo, que es también local de Sarre, que es Fran Vilela, hiciéramos el cocido celta de quinta gama, claro, la gente no se da cuenta que era de quinta gama. Entonces ahí se me despertó lo diciendo, si podemos hacer un procesado natural, sin conservantes ni colorantes, con las materias primas de Cárnicas Teijeiro, haciendo un quinta gama para algo en el mercado que está demonizada, lo que es la quinta gama, y sea algo natural. Entonces fue cuando se me ocurrió de poder hacer una gama, de que fuera de quinta gama, pero de altísima calidad. O meu proxecto, ao final, é un proxecto que aglutina o cultivo de horta, en específico o cultivo de baby leaves, con un pouco a recuperación do terreno periurbano da Coruña, no que estou incluído ao final, con que conto con dúas fincas situadas en polígonos moi particulares, cuns valores un pouco a recuperar.
Ao largo do ano fixemos un análisis completo ao final de os segmentos de mercado ao que nos debíamos dirixir, os produtos máis obxectivos ao final para ese tipo de segmentos de mercado, e logo ao final fixemos un traballo enorme de adaptación de que envases deberíamos utilizar para cada segmento, analizamos, fixemos un plan de marketing, un plan de comunicación. Ao final elaboramos unha estrategia completa para poder salir ao mercado cos pés na terra. Na modalidade de crecemento e consolidación do Programa de Apoio a Empresas Agroalimentarias participaron estoutros 5 proxectos. Lanzán Ganadería é máis que un proxecto, é un interese, non? É unha idea de como producir con rentabilidade no rural. Cada día hai máis demanda de quinta gama, nos quedábamos un produto máis de estocaxe como o tema da agulla, e a través desa quinta gama podemos desenrolar, que presentamos hoxe as primeiras mostras dese produto de quinta gama, desenrolado por un chef de Estrela Michelin, que non sei ni ainda como está con nós, que somos un proxecto moi pequeniño, pero bueno, gustoulle moito o noso proxecto, a nosa filosofía, a nosa idea de como producir e tratar o medio, e desenrolamos non só ese produto de guiso de carne, senón un lineal que foron saindo, como os callos, as albóndigas en salsa, e moi ben. A nosa idea era elaborar xeados, vendelos e vendelos no rural. Tiñamos que dar un salto porque ao final tiñamos que profesionalizarnos, tiñamos que buscar un horizonte por onde ir. Estivemos sobre todo facendo números, estivemos facendo unha proyección a 5 anos e vendo distintas posibilidades, pero ao final eu creo que temos outra idea en mente, que é unha transición ao longo destes anos, e intentaremos encaixar todo este proxecto que todavía non podo contar. Pois a Craspas nace para manter viva a tradición centenaria das galletas de Xián, que se fan dende fai máis de un século en Taboada, parte da parroquia de Xián. Pois, gracias ao programa, fixemos un estudio económico, financiero, para poder dar amplitude e crear, asentar a marca no mercado nacional. Empezamos con unha analítica de custos para valorar os precios de venta a nivel nacional e de distribución, apoiando coas diferentes inversións e diferente maquinaria para poder chegar a producir e aumentar as nosas ventas. Estamos moi agradecidos e moi contentos co apoio que nos deron, porque foi totalmente profesional, un desglose minucioso dos datos para poder encamiñar o futuro con moita máis seguridade, seguro que con moito máis éxito. Casa da Fonte é unha granxa rexenerativa que está ubicada no concello de Pantón, ao sur da provincia de Lugo, onde producimos produtos lácteos, carnes e ovos. Pois o que fixemos un poquinho foi analizar a nosa situación actual, ver como andamos a nivel de costes, un poquinho para estimar os prezos por produto, todo eso, e un poquinho marcar con unha estrategia de cara a futuro para ver un pouco cara a onde queremos ir, un poquinho buscando esa consolidación, como di o mesmo programa, e poder mellorar un poquinho tamén as nosas propias condicións dentro da empresa. Maremonte está ubicado en Sanxenxo, nos o que nos dedicamos temos un cultivo de setas ecolóxicas. Neste programa a parte que máis traballamos foi o plan de comunicación. Dedicámonos e insistimos traballar nesa parte porque a nosa conserva é totalmente distinta. A conserva de seta que facemos non ten nada que ver a seta que hai no mercado por varios motivos. Pois o principal é que nós traballamos unha seta fresca, non é unha seta de refugallo que estuvo nunha grande superficie que foi recollida para depois envasar, nin traballamos seta conxelada. De feito, eu sempre me gusta decir que temos unha seta de picoteo, que podemos tomar cunha cerveza ou un viño, como se tomásemos unhas aceitunas, non necesita prepararse, cociñarse, simplemente abrir o bote e comer. Todos estes proxectos forman parte da historia do Programa de Apoio a Empresas Agroalimentarias da Fundación Juana de Vega, que ata o momento axudou a máis de 130 beneficiarios. E a familia seguirá medrando, porque xa está en marcha o proceso para a próxima edición.